de Valdeorras. Estamos semana importante porque o domingo vais a celebrar en Santiago unha movilización, entendo que masiva, convocada pola plataforma Son Sanidade Pública, porque a sanidade en Galicia, pois a verdade é que está nunha situación moi crítica. A atención primaria está na UCI, 85% das plazas de pediatra só se ocupan un 85%, e somos a terceira comunidade autónoma por a cola en médicos, en atención médica, e tamén ratio médico-enfermeira e tamén ratio enfermeira-paciente. A terceira comunidade, reitero, a cola, ratio médico-paciente, enfermeira-paciente. Pero bueno, hoxe nos ocupa un tema crucial na provincia de Ourense, porque o Hospital Comarcal de Valdeorras é o exemplo palmario da falta de planificación e do desleixo da Xunta de Galicia en materia sanitaria. Por eso, hoxe, o Parlamento de Galicia, eu mesma, me traslado aquí cos compañeiros, con todos os compañeiros da comarca, para trasladar este SOS hacia a Xunta de Galicia para por as cousas claras, non? Temos un hospital comarcal que leva sendo desmantelado dende hai 10 anos, por lo menos, non? Xa a Xunta de Persoal, nos acompaña o propio presidente da Xunta de Persoal, teñen manifestado esta circunstancia en moitísimas ocasións. Tamén o Partido Socialista de Galicia en diferentes concentracións, manifestacións diante deste hospital. E agora nos encontramos con que saen as listas de espera publicadas por o propio Sergas, a situación terrible para esta comarca, precisando que son unhas listas de espera que están manipuladas en certa forma, porque só se toma como tempo de espera cando o paciente é chamado para consultas na comarca de Valdeorras. Este hospital, que atende a 13 concellos, a preto de 30.000 persoas, ten unha lista de espera que é o doble que a media galega. Se a media galega está en 60 días, aquí temos que esperar casi 120 días para pasar esa consulta. Isto é moi grave, non o podemos consentir. Pero se falamos de probas diagnósticas, dende que son chamados os pacientes, reitero, dende que son chamados os pacientes, a lista de espera é o doble que si se ten que ir a Chúo en Ourense, porque pasamos de 50 días de media de espera a 115 días. Co cal, obviamente, a situación da comarca de Valdeorras, unha comarca caracterizada por a dispersión xeográfica, pois é de verdad moi preocupante. E despois hai certas cousas que non podemos tolerar. A última oferta de emprego que se realizou para 15 especialistas, para 16, especialistas, daquelas só quedan neste hospital traballando nestes momentos 15. Estamos falando de 16, moi ben apuntado, de 16 está un traballando, o que decía a compañeira. Os outros xa se foron deste hospital. Entón, nós xa presentamos unha batería de iniciativas para que a Xunta de Galicia, obviamente, estas plazas se sean ocupadas a maior brevidade, porque nos encontramos que os veciños e veciñas, os pacientes deste hospital, teñen que hacer unha ecografía en Ourense. É dicir, teñen que trasladarse unha hora e media se falamos do Barco de Valdeorras, pero 2 horas ou máis de 2 horas se falamos de outros puntos da comarca para facer unha proba de 10 minutos que se podía facer aquí perfectamente. Despois tamén hai unha carencia de médicos e médicas de medicina interna. Neste momento, de 10 que había no seu momento, e me corrixe se non é así, só temos 4. Bueno, eu pensaba que ainda era peor, pero 4, cando tedes que contar que na comarca temos 17 residencias seriátricos. Entón, temos unha población moi envellecida e población que tamén non é propiamente desta comarca, sino que son trasladados a esas residencias. 17 residencias e temos a 4 médicos cando tiñamos que ter 10 médicos atendendo esa poboación. Obviamente é preciso
que neste hospital teñamos un seriatra, unha praza de seriatra, porque a poboación así o demanda, e tamén un neumólogo. É unha reivindicación que obviamente é de o máis realista, non? Porque en este hospital xa non só que sí, por o problema da silicosis, e faremos unha batería de iniciativas outra vez reivindicando este neumólogo para este hospital, porque é preciso para eses pacientes que padecen esta enfermedade derivada do seu traballo, pero tamén para as outras patoloxías que teñen que ser atendidas neste hospital. Por elo, en conclusión, desmantelamento do Hospital Comarcal de Valdeorras, 13 concellos con unha población de 30.000 ourensanas e ourensáns están desatendidos, cunha falta de especialistas. Podemos falar de unha espera de 1.500 persoas para oftalmoloxía ou de 1.500 para outras patoloxías, e isto a Xunta de Galicia debe de tomar medidas, pode tomar medidas, ten as competencias en materia sanitaria, e por eso estamos aquí. No paradigma do desleixo, Valdeorras, o paradigma do desleixo da Xunta de Galicia para a sanidade pública, facendo ese chamamento para que o domingo toda a persoa que poda se desplace a Santiago de Compostela para falar e alto e claro. Eu acompañarei os compañeiros de Valdeorras nesa manifestación para reivindicar o que temos que ter neste hospital, o que tiñamos fai 10 anos, que partiu dunha decisión desacertada totalmente, que foi dividir a área, integrar a área do Barco de Valdeorras, que era unha área sanitaria, integrala na área de Ourense. Esta población necesita ese empuje por parte da Xunta de Galicia, e reivindicamos o primeiro que é preciso para que os cidadáns queiran vivir nesta comarca, que é sanidade, obviamente, nada máis.